Ola a todos e a todas, hoxe imos facer un yogur caseiro na pota. Ben, o que imos empregar vai ser 1 litro de leite, un yogur, neste caso natural, desnatado e sen azucre, unha pota e un batedor. O primeiro que imos facer é poñer a pota ao lume e botar o litro de leite. Seguidamente, imos de engadir o yogur ao leite e remexer. Xa co yogur dentro, imos remexer un pouquiño, esperar a que este algo quente. Non imos deixar que ferva, simplemente que este algo quente e de cando en vez remexemos. Unha vez que temos o leite co yogur e xa está un pouco quente, sen chegar a ferver, como dixemos, retirámolo. Ímolo cubrir ben e, se é posible, con un pano. E ímolo deixar repousar unhas 8 horas. Neste caso, temos unha cociña de leña e aproveitamos a caloriña a carón da mesma. Podemos facelo á noite e deixalo unhas 8 horas e aproveitar que vai morrendo o lume. É importante que pase unhas 8 horas e que teña unha calor, aínda que sexa residual. Pode ser a calor do forno tamén, que cando empregamos o forno para facer algunha comida, ese calor tamén o podemos aproveitar para facer o yogur. Ben, aquí xa tedes o resultado para que vexades como quedaría. Quedaría, xa vedes, unha textura moi cremosiña e suave. E vos dicir tamén que agora, unha vez que temos feito este primeiro yogur, podemos empregar unha medida, a medida que empregamos a primeira vez para reenchelo, e deste yogur volver a facer un novo procedimento. Vale? Aí vos queda a idea, espero que vos gustase e bo proveito!